Ola, amiguinhas, ola, amiguinhos, son eu, Luisinho E desta vez me colei na habitación da personaxe Do libro do que imos falar este sábado no Lendo Contigo Imos ver que hai por aquí Uff, cantas cousas Que cousas máis raras Unha vaniña máxica, unha capa de bruxo, un pote Uf, Estarán facendo algún feitizo asqueroso E un chapeu de bruxo, e unha curusa Creo que esas sabedes en que habitación estamos, non? E habitación de Hermes, o aprendiz de mago un libro escrito por Manrique Fernández e editado por Galaxia, un texto teatral con as frustracións de Mariana Alejandra Aravena. Chulísimas! E este sábado falaremos co autor Hermes viverá unha aventura fantástica asudada polos seus objetos máxicos que cobran vida no escenario da lectura. Non faltedes, este sábado non contigo, ás 12 na Casa da Lectura de Donas. Contamos con todos, faremos máxia coas palabras. Vémonos amiguiñas, vémonos amiguiños. Adiós.